vos gusten as nosas exposicións. Moitas gracias. Moi bonito, todo moi bonito, sodes uns campeóns, que traballades moi ben. Que foi o que máis lle gustou? Pois non te sei dicir, pero dou un 10 a todo. A todo. Moitas gracias. Que máis lle gustou? Todo o traballo do xeste de aí duro durante todo o ano. Vale, moitas gracias. Pois pareceume genial. Gustoume moito a exposición de quinto de China. E a de segundo. Claro. Por supuesto. Genial. Pois a verdade estuvo moi preparada. Alucinada. Felicito vos a todos porque de verdade a organización un 10,99, que é a nota máis alta do 10, matrícula de honra. Encantoume, fixeste de lo fenomenal, vostedes os mellores. Todo, a actitud de todos os rapaces en todas as aulas presentando o seu proxecto. Gustoume. E que foi o que máis te gustou? Gustoume todo. Vale, Moitas gracias. é que vi tanto que si, por exemplo, se digo unha cousa igual se me quedou atrás. Es lo fito de...